Aprobados os documentos de delimitación de espazos e usos portuarios de Ribeira, o Consello de Administración de Portos de Galicia ratificou os plans de usos que regulan a distribución da actividade en solo portuario. Os peiraos autonómicos de Ribeira teñen aprobados dende hoxe os documentos de delimitación de espazos e usos portuarios que planifican e definen os usos previstos para cada unha das diferentes áreas da zona de servizo portuario, incluindo os espazos de terra e auga. A DEUP recolle o ordenamento do solo e a distribución das actividades que se desenvolven ou poderán desenvolverse no futuro nas diferentes zonas que delimita dentro do dominio público portuario. Polo que respecta a Deu de Ribeira, esta delimitación permitirá unha utilización máis racional dos espazos xa que se valoran as posibilidades de desenvolvemento para as futuras actividades portuarias tendo en conta a existencia dunha ampla superficie de interacción porto-cidade. O documento recolle seis usos portuarios básicos, pesqueiro, náutico, deportivo, mixto, comercial, actividades complementarias e infraestructuras básicas.